Quero agradecer a todos a súa participación, os colexios, as asociacións, as entidades. Houve dúas partes, igual aquí Xulio sí que me pode axudar, de parte de asesoramento e de confección. Tamén hai o obradoiro de traxe tradicional. Temos que marchar da nosa terra. Que circula entre vós esparcidos. Non nos matedes. Xustiza, xustiza. Lle danlle prestado a beira porque camiña. Escoitou o que cantaba o señor cura. ¡Viva o banquete de Conso! Viva a banqueta de Conso! É día de festa, imos ao banquete de Conso.